A guitarra eléctrica é unha das incorporacións máis recentes no conservatorio. Coa súa capacidade para xerar sons únicos e variados, é un dos instrumentos máis populares na música contemporánea, dende o rock até o pop, o blues e mesmo o jazz. A guitarra eléctrica ten varias partes: o mastro, o corpo, as pastillas, que son as encargadas de recoller o son, os controis de volumen e ton e o amplificador, que é parte fundamental do instrumento. Unha das grandes vantaxes da guitarra eléctrica é que se pode conectar a pedais de efectos que cambian o seu son, dende ecos e reverberación até distorsión. Coñeces algún guitarrista mítico?